Pois eu creo que unha das iniciativas fundamentais sería que se asuma que realmente o logro educativo é unha cuestión de toda a comunidade escolar, de todos os profesionais da educación, por suposto, pero das familias e de todos os outros profesionais ou persoas voluntarias que están traballando no medio educativo nese contexto. E igualmente dos responsables políticos e de outros técnicos que poida haber no territorio. No momento que nos comprometemos todos e todas a que esta é unha tarefa compartida e a que calquera alumno do centro ten que ter logro, eu creo que sendo unha tarefa non doada, porque non se fai de hoxe para mañá, pero esa é a cuestión clave en realmente ter esa alta expectativa para calquera alumno ou alumna da escola. Moitas gracias. Xosé. Sí, eu coincido exactamente con eso, non? É dicir, poder creer que existen e deben existir, non? Unhas narrativas de consenso e de acción que vayan nese eido de maximizar as expectativas para todos e cada un dos mozos e mozas, non? Os que nos encontramos, os que estamos dentro do contexto educativo e preferentemente, como é o meu caso, non? Nas aulas, non? Como o espacio digamos, central, non? De todo ese proceso, por decirlo de alguma maneira. Moitas gracias. Manuel. Bueno, eu creo que un pouco o que dixeron eles tamén, que a idea é asumir de que somos todos necesarios neso, entonces para garantir o éxito fai falta que todos nos impliquemos, cada un dentro da medida das súas responsabilidades e das súas posibilidades, e tratar de garantizar o éxito educativo de todos, e para iso facemos falta que participen todas as institucións, todas as entidades, todas as persoas que forman parte dunha comunidade. E que a inclusión é cousa de todos. E se non é así, e deixa alguén fora, entón non hai unha inclusión. E se non hai unha escola inclusiva, non hai unha escola de calidad. Nin unha sociedade inclusiva, obviamente que non. E non é doado. Pero, obviamente, ten que ser unha responsabilidade compartida que empeza, eu creo que debe empezar co liderazgo da escola, dos profesionais da educación que son quen están nunha posición probablemente, bueno, pois con maior capacidade na toma de decisións nestes momentos para liderar estes procesos. Eu creo que sí. Pois moitas gracias.